E falamos de Caminemos, esa andaina solidaria contra a esclerose múltiple que a Asociación Coruñesa, ACEM, dentro da estrategia da Asociación Española contra a enfermedade, van a celebrar este fin de semana, o domingo, a partir das 10:30 no paseo na esplanada do Paseo Marítimo do Burgo. Aí partirá a expedición, por decirlo así. Falamos con Carmen Pardo, que é tesoureira de ACEM. Que tal, Carmen? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Antes que nada, grazas por atender a chamada de Radio Culleredo. E, bueno, explicamos un poquinho para a xente que non o ten claro por que é necesario facer un evento como este, Carmen. Bueno, Caminemos é unha campaña organizada de concienciación e visibilización sobre a esclerose, ¿no? Esta campaña está realizada por a EDEM Cocense, colaboran as entidades membros de dicha asociación, a EDEM, de dicha organización. Entonces, a CEN pretende darlle unha visibilidade ao que é a esclerose múltiple, non? Entón, os objetivos da campaña son sensibilizar a opinión pública sobre as necesidades que temos as persoas afectadas, non, por esta enfermedade. E despois tamén visibilizar o traballo das distintas asociacións que facemos, o sea, que fan desde cada un desde o seu territorio. Pero tamén propiciar as relacións entre as entidades que formamos parte de dicha organización. O tema, lógicamente... Sí, Carmen, dígame. Sí, bueno, atraer as persoas xóvenes afectadas e fomentar unha sociedade con espírito solidario e empatía entre todos, non, os afectados. Decía eu que o tema da visibilización é necesario porque eu non sei se a nivel social a xente que non padece a enfermedade estamos como moi desconectados e non temos moi claro o que supón a esclerose múltiple. Hai descoñecemento no que é o grosso da sociedade ou non? Sí, hai bastante desconocemento, ainda que ahora, gracias a Dios, estáse reducindo máis, pero de todas formas hai moito desconocimiento. Entón, nós o que pretendemos con esta campaña, con outras que facemos, é darlle visibilidade e darlle un conocimento do que é a enfermedade e como nos sentimos os que en realidad a sufrimos, non? Que por iso, é a enfermedade das mil caras, porque cada un exteriorizamos de distinta forma, non? Ese descoñecemento, imagino que moitas veces fai que a xente non se achegue a este tipo de eventos. Como se vai a atraer a xente para o evento de domingo? Cales son os atractivos? Que se está dicindo a xente para que acuda, Carmen? Bueno, eso que é unha campaña de sensibilización, aí pódese facer unha inscripción, pero, bueno, na inscripción ahora, mediante donativo, o sea, do que queira aportar o donativo que queira facer cada un que se apunte, non? E pode ser a través presencialmente na sede da asociación que temos no Centro Cívico de San Diego ou a través dun enlace que temos tal. E por iso que pretendemos que a xente este concienciada e que participe, que se achegue a ese día para que ver o que nós pretendemos, non? Dar visibilidade que entre todos que podamos conseguir os objetivos que temos, as reivindicacións que facemos. Decía antes, Carmen, que a esclerose múltiple é como a enfermedade das mil caras. Aos que somos alleos a eso nos choca, pero é certo que supoño que tamén porque se pode manifestar de moitas maneiras dependendo do doente, non? Sí, ten varias maneiras. Las principales son, por ejemplo, falta de equilibrio, espasticidade, problemas visuais, problemas, non sei, máis que nada de movimiento e de estabilidade. E hai moito tabú respecto a... Evidentemente falo da xente allea á enfermedade, non? Da sociedade en xeral da que falábamos antes. Hai moito tabú, hai todavía medo a enfrentarse a ela, cousa que imagino que con este tipo de campañas o que se fai é afrontar, ter información que é o mellor para poder pelear, non? No, claro, sí que hai moito tabú máis que nada, porque, por exemplo, a xente recién diagnosticada, máis que nada, reacia a exteriorizar o que ten, non?
Entonces, para iso estamos nós, que son as asociaciones, que es para darlle visibilidade e darlles unha información aos afectados, aos novos afectados, de como se vai desenvolvendo a enfermedade, que non para todos é da mesma forma, non? Entonces, ao principio, sí, costa nos traballos asimilar o que en realidad temos, non? Pero para iso estamos as asociacións para axudarlle a darlle, bueno, a facerles asimilar da mellor maneira posible a enfermedade a que se enfrenta. Para o descoñecemento de moita xente. Se fala moito dunha enfermedade que eu sei que pola campaña deste ano se fala tamén da mocidade. Normalmente, a quen afecta máis? Ou non sei se hai un perfil. Polo general, vamos a ver, máis ou menos afecta, temos en toda España máis ou menos sobre unas 50.000 persoas afectadas, non? En Galicia máis ou menos sobre uns 4.500. E máis ben en persoas novas, entre 20 e 40 anos, principalmente mulleres, afecta máis. Como vamos de loita contra a enfermedade? Hoxe unha persoa diagnosticada, supoño que o diagnóstico, Carmen, canto antes mellor, non? Ainda que o mellor poda ser difícil polo tema desas 1000 caras, non? Que decía vostede, pero se se diagnostica pronto, podemos ter esperanza de unha calidade de vida boa, digna? Non, por supuesto. Isto variou moitísimo de uns anos esta parte, non? Antiguamente, pues, bueno, estou falando de fai ao mellor 20 anos ou 25 anos, tardaras máis en diagnosticar, porque desde que tiñas os síntomas e todo eso hasta que chegabas ao verdadeiro diagnóstico pasaba tempo, non? É tempo que se perde en atallar o problema. Hoxe en día xa tes calquer, o sea, o que os médicos e todo eso xa están máis concienciados, con calquer problema xa o primeiro que che mandan xa para facer unhas pruebas, todo eso, e xa o diagnóstico xa é casi inmediato, non? Xa se empeza a cortar xa a evolución desta enfermedade, non? Con distintos tratamentos que antiguamente non había, pero hoxe en día hai un abanico grande de tratamentos para enfrentarse a esta enfermedade e intentar frenala. Carmen, para rematar, a mensaxe, lembrar un poquinho, non? Que a través das redes sociais tamén a xente pode ter información, pode contactar con vostedes, imagino, e para esta fin de semana, que diría para tocar o corazón da xente, a solidaridade da xente, convencela para que se achegue e se informe en esta andaina en Culleredo, caminemos o domingo. Bueno, o que pretendemos é concienciar a ciudadanía, sensibilizala sobre as necesidades que temos as persoas afectadas e despois tamén visibilizar o traballo que estamos nós como asociación estamos desempeñando, non? A favor dos distintos afectados, dos que temos como socios e dos futuros que se poidan chegar á asociación, tanto que estean afectados como xente que estea sensibilizada co problema e que se queira facer partícipe da campaña que estamos facendo, que nos apoyen. E atraer as persoas xóvenes afectadas e fomentar un espírito solidario, non? Entre todos. Pois esa solidaridade é fundamental en temas como este, en temas de saúde ante unha enfermedade dura contra que cada vez temos máis ferramentas, pero temos que facer piña para que esas ferramentas cada vez sexan mellores, máis eficaces e acaben rematando con a enfermedade. Carmen Pardo, que é a tesoureira de ACEM, a Asociación Coruñesa de Esclerose Múltiple, agradecemos que hoxe atender a chamada de Radio Culleredo e desexamos moito éxito para este camiñemos, esta andaina no domingo aquí no Burgo. Grazas, Carmen. Vale, pois moitas gracias a todos vos por darnos voz. Un saúdo, moi bo día. Para esta campaña. Gracias. Gracias.